a Praza de Riazón o Centro de Taboada volverá a acoller o mercado Petiscos de Nadal, que organiza por terceiro ano a Asociación Local de Comerciantes e Industriais co apoio da Deputación e do Concello. Celebrarase o 23 de decembro de 11 da mañá a 7 da tarde e contará ca participación de 17 postos de alimentación e artesanía que poñerán a venda produtos da Ribeira Sacra. Esta nova edición de Petiscos de Nadal foi presentada na Casa Consistorial ca participación do presidente da Asociación de Comerciantes Taboadense, Miguel Pavón, das deputadas de Turismo, Pilar García Porto, e de Cultura, Iria Castro, e o alcalde de Taboada, Roi Regueira, entre outras autoridades. Durante o acto destacouse a implicación dos comerciantes de Taboada para sacar adiante de novo esta iniciativa, ca que se poñen en valor produtos excepcionais que, en moitos casos, recollen unha tradición transmitida de xeración en xeración. Ademais dos postos de venda, o programa inclúe diversas actividades de animación, como actuación para nenos, a visita da palpadora, un obradoiro de instrumentos musicais e o concerto da cantante Catuxa Salón. Tamén haberá o sorteo dunha cesta de Nadal con produtos da Ribeira Sacra.